esta guía contribuye a promoción da innovación e da aprendizaxe describindo unha serie de competencias clave para o profesorado e para os formadores do profesorado. Para iso, temos que contar os seguintes elementos. O deseño de espazos de aprendizaxe innovadores, a posta en práctica de metodoloxías de aprendizaxe activa e a integración de ferramentas TIC na práctica docente. Este documento presenta exemplos reais de espazos de aprendizaxe innovadores en distintos países. En definitiva, unhas boas prácticas que pretenden servir de inspiración á hora de deseñar espazos de aprendizaxe flexibles.